A dose a administrar de adrenalina intramuscular, no caso de que o paciente, despois de administrárselle a vacina do COVID, sofra algún tipo de reacción anafiláctica, son 0,5 mg, que sería a metade da ampolla, ou ben a metade da xiringa precargada que teremos a nosa disposición. A zona de administración sería a cara lateral externa de calquera dos dous muslos, ou ben no músculo deltoides do brazo contrario a onde administramos a vacina previamente. Para administrar os 0,5 mg de adrenalina intramuscular, como dixemos antes, cargaremos a metade da ampolla, nunha xeringa de 1 ml. Cargarémola cunha agulla de calibre intramuscular e, seleccionando previamente a zona de administración, desinfectaremos cun antiséptico de pel sana, colleremos un belisco que inclúa o músculo deltoides no brazo onde imos administrar a vacina ou ben o vasto lateral externo do muslo e clavaremos a agulla en un ángulo de 90 grados directamente perpendicular sobre a pel e administraremos os 0,5 mg por vía intramuscular. Esta dose pódese repetir entre 5 e 15 minutos no caso de que o paciente non mellorase a súa clínica.